O PP vai presentar un total de 110 emendas aos orzamentos xerais do Estado con demandas para a provincia de Pontevedra. Varias desas iniciativas teñen a comarca do Salnés como protagonista, demandando actuacións que din levan anos pendentes. Malias esas eivas, os populares falan duns presupostos inflados e propagandísticos. Uns orzamentos moi inflados, totalmente irreales e totalmente propagandísticos. É como a gran campaña que está facendo Pedro Sánchez ás portas dos diversos comicios que se van a levar a cabo. Unha das iniciativas que vai presentar no Congreso o PP céntrase na Praza de Abastos de Cambados, que si figura nos orzamentos, pero con 0 euros consignados. Esperemos que así se recolla esa emenda para poder facer realidade este proxecto que quedou no ano 2013 pois listo para despegar, inda que un plan especial todos sabemos que é moi difícil e moi costoso de levar a cabo, pero que se aletargou como sigue Cambados, aletargado. Ao momento respondiu o alcalde de Cambados. Parece un pouco esperpéntico do Partido Popular que presenten alegacións aos orzamentos do Estado para pedir un diñeiro cando a Praza de Abastos está sin executar polo retraso que a Xunta de Galicia leva no otorgamento das autorizacións. Pois me parece moi ben que se faga esa alegación, pero entendo tamén que, se son coherentes, farán a mesma alegación aos presupostos da Xunta. Mais alá do mercado cambadés, os populares tamén salientan outras dúas emendas, unha delas en Vilanova que demanda partidas para rematar as súas sendas litorais. Desde el gobierno de Mariano Rajoy no se gastó en la mejora de la costa en Vilanova ni un duro. Tenemos pendiente esa pasarela, tenemos pendiente en la unión del puerto de Vilanova con las Inas, todo por la costa, que tampoco se hizo, está el proyecto hecho y lo tiene en un cajón con estudios medioambientales favorables. Tampouco lo hicieron. A outra en Vilagarcía reclamando fondos para a recuperación da praia do Preguntoiro. Nos parece máis que necesario esa regeneración, que hai que contar con los parquistas, que hai que contar con la cofradía, hai que hablar con todo el mundo, y esto lleva tiempo, pero si ya no aparece en el presupuesto, está claro que este verano vamos a seguir teniendo una playa con hormigón. O tempo que piden unha partida para a construción dunha rotonda na avenida de Rubiáns para mellorar o acceso dende esa vía ao Hospital do Salnés.